Imos agora cun exercicio no que temos unha rocha Temos unha rocha eh, Temos aquí bola de a debuxei eu eh, Esta De acordo? Entón, que o que sei? Pois sei que a masa son 50 gramos Sei a densidade Vale? Seina Me indican que son 3,5 gramos centímetro cúbico e o que non sei é o volume canto será bueno entón que aprendimos antes aprendimos que densidade é igual a masa entre volumen que o que teño eu que averiguar o volumen este por tanto que fago paso o volumen para arriba volumen por densidade igual a masa como teño que despechar volumen volumen é igual a Masa entre densidad. ¿De acuerdo? Bien, pues ya está. Vamos a sustituir. O valor da masa. Vale, tengo aquí. 50 gramos. veña 50 gramos. O valor da densidad. O tengo aquí. 3,5 gramos. Divido entre centímetro a cubo. ¿Qué tengo que hacer? Pues lo siguiente. Gramo entre gramo. Vais, porque estás dividiendo. Daríame 1. Y ahora divido. Volumen e igual a 50. Divido entre 3,5 centímetros. Eh, pero cuidado, me quedaría 1 dividido entre centímetro cúbico. Esto significa que luego, resultado, va a me queda centímetro cúbico aquí, ¿vale? Arriba. Vamos a operar. 50, 50 entre. 50 entre 3,5. Esto dame un volumen de Cato Epa, ¿qué pasó? Ahí estamos Wow, cuántas cosas abertas Ahí está 14 Con 28 centímetros cúbicos Fijadevos Que o valor é de volume Por tanto, teme que quedar unha unidade de volumen Si, sí, xa pillaxedes, a que si? Sí? Bien, Bueno, agora temos aquí outro exercicio. No que? Eh, se me pregunta que pois pues, eh cale a masa esta pedra, Sabendo que a densidad é de 3,5 gramos, é o dato que me dan. Bueno, então eu tiño que saber cal é o volume da pedra. E como fago? Pois pues, collo esta pedra que teño, eh, esta e a insiro onde? Pois nunha probeta con agua Neste caso, eu decidín que iba a ter 20 mililitros Meto a pedra dentro E debido a que meto a pedra Que estamos aquí agora Paso aquí ¿eh? Meto a pedra O volume de agua que pasa? Que ascende, sube na probeta Por que? Pois pues porque esta pedra Ocupa un lugar vale O volume que ten Entón, como calculo o volumen? moi doado Volume é igual a Volume final dentro desta probeta eh, Menos o volume inicial de agua Que contiña eh, eh, A probeta sen a pedra Entón, volume final Son que 30 mililitros Menos os 20 mililitros que tiña inicialmente eh, sen, sen a pedra Dame un resultado de 10 mililitros. Ben, que o que sei? En caso de auga, no caso da auga, estou dicindo, un mililitro equivale a un centímetro cúbico. Por tanto, 10 mililitros son 10 centímetros cúbicos. Vale, xa sei cale o volumen da pedra. Canto? Pois, dixemos que 10... Centímetros cúbicos. ¿Mm? Bien, tenemos que saber cale a masa. me borra por aquí un poco. Vale. Entonces, sabemos que densidad es de igual a masa entre volumen. Entonces, para saber a masa, ¿qué es lo que tengo que hacer? O volumen, pasarlo para otro lado de la ecuación. ¿Eh? Bien. Entonces me quedaría masa... Igual a densidade polo volumen Seis estes datos Seinos Entón, é tan doado como sustituir Masa é igual a densidade A densidade deron máis antes aquí 3,5 gramos Dividido entre centímetro cúbico ese o volumen sei no <coughs> Perdón O volumen da pedra son 10 centímetros cúbicos. Ok. Centímetro cúbico va a con centímetro cúbico. Fijaremos que están dividiendo. ¿Mm? Entonces, ¿qué me queda? Pues 3,5 por 10 serían 35 que gramos. Fijaremos a unidad de vos, que nos queda. es de gramo. Por tanto, sabiendo densidad de la piedra. ¿hmm? Eh, sabiendo el volumen, que calculámoslo, poniendo aquí a pedra dentro de la probeta. Y sabiendo a formulilla calculé que a masa de la pedra eran 35 gramos. Bueno, ahora el momento no que ti, porque si no me equivoco, ya no quedan más ejercicios, ¿no? Es el momento que no que te digo goodbye. Chao, chao. Adeus. Hasta luego. é o momento no que tens que facer exercicios ti e se ves que non o entendes, volta este vídeo para repasar. Adeus.